vimos, e moitos de vos seguro que aproveitades, pois para sair da casa, para facer plans, e sobre todo para coñecer outras cidades. Pois moi atentos se viaxades, porque mirade, dende onte hai cambios nos rexistros de viaxeiros. Case hai que dar 40 datos para aloxarse nun hotel ou alugar un coche. Dende logo, Espiño, que nos chamou isto moito a atención, a que se debe. Preparada a paciencia, Rocío, xa vos lo digo hoxe esta fin de semana, esta ponte de un hotel, un albergue, un hostal, porque toca tirar de paciencia para facer o que se coñece como check-in. Mirade, porque cambiou este luns a normativa, supostamente, é verdade, para unha maior seguridade. É unha normativa do Ministerio do Interior para ter máis datos e que non pasa absolutamente nada. Ata o de agora, íbamos a un hotel e con estes datos, os básicos, nome, DNI, xa chegaba. Pero mirade por aquí porque, dende onte luns, atención, temos que dar, ademais dos datos básicos, toda esta información cada vez que entremos nun hotel, hostal, albergue ou que sexa. A nosa dirección de residencia, a nosa casa, o noso teléfono, fixo e móvil. Tamén temos que dar o enderezo electrónico, que iso pode non importarnos moito. Atención a isto, que isto enfada moita xente, o parentesco, pero ollo, hai que facer un matiz, e temos que dicir o parentesco da persona que nos acompaña sempre cando esa persoa sexa menor de idade. E cuidado con isto, que isto sen dúbida o que máis enfada moitísima xente. Temos que dar os nosos datos bancarios. Señoras e señores, se ides a un hotel ou un hostal, pagades con tarxeta de crédito, hai que dar os datos todos da tarxeta. Se facedes transferencia bancaria, temos que dar o noso número de conta. Claro, nós hoxe fomos a preguntar aos hotéis que están cas reservas destas últimas horas de cara a ponte e hai hostaleiros como Óscar que nos din que hai moita xente que non quere dar toda esta información, que ten o seu dereito, pero que se non a das non podes entrar no hotel, non se pode facer a reserva. E outros hostaleiros como Sergi que seguen apuntando toda a man xa nos din tirade de paciencia porque como veña un grupo ter que pedir todos estes datos van ser minutos e minutos de espera. Óscar, entrou xa en vigor a nova normativa en materia de rexistros aquí nos establecementos hoteleiros. En que consiste? Bueno, pois é unha cantidade maior de datos que nos piden para poder registrar o cliente e poida facer o check-in. Pois agora, por maiores, temos que pedir correo electrónico, número de teléfono, forma de transición de pago. Se non me equivoco, ata agora viña despedindo alrededor de 10, 14 requisitos. Cantos tedes que pedir agora, Óscar? Aproximadamente sobre uns 40. E sobre todo, a veces, polo engorro de pedir os datos aos clientes, que son un pouco datos sensibles, como pode ser a tarxeta de crédito, o domicilio, e hai clientes que non entenden, que non están acostumados a dar estes datos. Me parece absurdo. Van a gobernarnos en todo. Yo no tengo por qué dar tanta esa. ¿Y la protección de datos dónde está? Que se saltan unha lei por outra. Ao final a xente vai buscar outras opcións onde non teñan que dar tantos datos. É que non sei realmente para que a utilidade de pedir tantos datos. Sergio, crees que entenderán algúns por que se lle pide tanto dato ou non? No. No lo entiendo ni yo, o sea, como para que... No lo van a entender. Antes se pedían muchos menos datos y algunos de los clientes ya estaban inconformes en darte teléfono, en darte correo para la ley de protección de datos. En que vos vai influir a vos pedir tantísima cantidad de datos? Acumulación de gente en recepción para hacer el check-in y molestia del cliente. É unha legislación que o Ministerio do Interior fai para prevenir, según eles, de atentados terroristas, blanqueo, etc. Bueno, o primeiro que nos pide é a tipoloxía de clientes, se ven por grupo, negocio, ocio, o país de procedencia, o tipo de documento, dirección, código postal, se ven amigos, familia, parella. Se pide cando é un menor, vale? Que nos digan que tipo de parentesco teñen para poder facer o rexistro. Non. E que farías? Porque se non lle das eses datos non te podes alojar. Pois non vou, me quedo na casa. Así de claro. Se non teño máis remedio, pois tería que facelo, pero se hai outra opción o mellor, pois é un aliciente para ir a outro lado. Home, se teño unha reserva probablemente quede aí, os dea, pero seguramente logo quedaría pensando aí, como, bueno, por que me piden tanto? Que ocorre se algún cliente non vos quere dar eses datos? Pois non podría facer o check-in, polo tanto non podría hospedarse dentro dun establecemento hoteleiro. Se calquer establecemento hoteleiro hospeda a un cliente sin estes datos, pode ser multado, obviamente, porque non cumpre a legislación vixente.